Enséñaselo. Perdón, denlle voz ao escano do señor Fajardo, por favor. Boa tarde. Neste Parlamento, no que todo o mundo ten dereito a falar, menos algún, que podemos decir algunhas cousas sí e outras non, queremos preguntarlle ao Goberno, que, por certo, se nos cambia o criterio, porque se nos chamou mediodía para plantexar que a resposta iba a facer o conselleiro de Facenda, parece que cambiaron de criterio, está ben, pero estaría ben que tamén o comunicasen nese sentido. Nos queremos preguntarlle á conselleira sobre as medidas que vai adoptar ao respecto da situación dos emprendedores e dos autónomos deste país. Vostede debería de saber que solamente nos dous primeiros meses deste ano se destruiu o 38% de emprego creado neste sector en todo o 2014. É dicir, en apenas dous meses, 1.201 autónomos foron expulsados porque perderon a súa condición de autónomos e, polo tanto, o seu posto de traballo. Nos queremos preguntarlle á conselleira que pensan facer ante esta situación, porque esta é a típica política estafa do Partido Popular, convencer a un conxunto de cidadáns para que adopten o autoemprendemento cando o que están facendo é condenalos á miseria non só dos seus negocios e as súas iniciativas, sino á miseria no resto da súa vida por ter que despois responder a débedas moi importantes xeneradas neste paso. Vostedes venderon dúas iniciativas como fundamentais que, dende logo, son e se demostra que é un error. A primeira é a bonificación a contratación de empregados por parte dos autónomos. Os resultados en Galicia desta medida é que solamente o 7,38% de autónomos acudiron a esta bonificación. A outra que plantexaron é a tarifa plana para os autónomos xóvenes, pero o que non lle dixeron a estes autónomos é que, sin ningún caso, non tiñan fondos na súa conta, automáticamente perdían a condición desta bonificación e pagarían o 100% destas cantidades. Dende a Alternativa Galega de Esquerdas lle preguntamos se teñen previsto implementar algunha das medidas que piden de verdade os autónomos. Primeiro, o problema para a financiación. Non é suficiente esas axudas que vostedes conceden, pero se lles dan un ano despois de iniciado o proceso e en moitos casos se denegan por falta de financiamento na propia consellería. Axudas de financiamento, pero sobre todo tamén reducción da presión fiscal. Cando van a adoptar vostedes que as cotas dos autónomos sexan proporcionados aos seus ingresos e non cotas fijas que, dende logo, supoñen un risco para os autónomos? En definitiva, que explicación teñen vostedes para que en só dous meses desaparecese o 38% do emprego autónomo xenerado en 2014?